A partir de mañá poderán solicitarse de novos permisos para realizar queimas de restos agrícolas e forestais amoreados. Estas tarefas permanecían suspendidas ata o día de hoxe debido ás condicións meteorolóxicas. A Consellería de Medio Rural permitirá de novo dende mañá xoves día 25 tramitar permisos para facer queimas de acordo coa normativa de aplicación, xa que as actuais condicións meteorolóxicas así o permiten. Isto significa que o sábado 27 será o primeiro día no que se poderán realizar queimas previamente comunicadas. Polo tanto, a partir de mañá poderáse realizar as comunicacións e solicitudes de autorización a través da web da Consellería do Medio Rural. Os cidadáns que desesen queimar restos agrícolas amoreados en zonas que determina de bandita lei nos períodos habilitados deberán comunicálo dous días antes. No resto de queimas de restos forestais amoreados deberáse solicitar autorización, xa que o proceso de tramitación é maior. En todo caso, lembran que as autorizacións e comunicacións deixan de ter validez nos días que hai vento e altas temperaturas.